Na inauguración da Aquaxi 25 que se celebra na Facultade de Ciencias, os responsables das entidades implicadas destacaron que esta iniciativa e o propio Campus Auga é froito e mostra das sinerxias de colaboración institucional existentes. Unha das cousas que poden permitir que teñamos un campus como o que temos, que un campus do cal podemos presumir e no cal se están facendo moitísimas cousas ben e que, dende logo, nos permite ocupar posicións de moitísima relevancia na ciencia, na tecnoloxía, nas artes, nas humanidades e no campo xurídico-social, pois son precisamente que traballamos xuntos, que traballamos arreo, por suposto, pero tamén que traballamos xuntos. Estamos, ademais, ante un encontro de carácter multidisciplinar no que se integran, se complementan e se buscan sinerxias nas tres liñas de especialización que nos identifican no campus de Ourense, máis concretamente no campus Auga, que son a alimentación funcional, a agricultura e o medio ambiente e a xestión da auga termal. Ademais, a Aquaxi 25 non solamente é un congreso destinado á exposición, ao debate e ao contraste de ideas nestos tres eidos ou bloques temáticos que acabo de mencionar, senón que, ademais, pretende ser un foro tamén de análise. Do mesmo xeito, Luís Menor, presidente da Deputación, puxo en valor o potencial investigador deste campus en materias tan importantes e tan ligadas a esta provincia como a alimentación, a agricultura, o medio ambiente e o termalismo. Congresos como este, en donde se conecta directamente co sector primario, ca alimentación, como decíamos, co termalismo, evidentemente, dan esa utilidade, porque necesitamos as actividades que estamos a desenvolver, ese plus, esa investigación, esa creación de coñecemento, ese avance que supón a investigación. Por lo tanto, creo, insisto, que non hai lugar máis acaído que este campus para levar a cabo este congreso referido a estas materias. Pola súa banda, Manuel Pardo, delegado da Xunta de Galicia en Ourense, sinalou que o Campus Auga constitúe unha aposta firme pola especialización intelixente. O Campus de Auga é unha mostra dunha aposta pola investigación do sistema universitario de Galicia que conta co apoio decidido da Xunta de Galicia no que nunha década levamos investido preto de 12 millóns de euros para converterlo nun motor científico de Ourense é un referente de cara a non só o ámbito nacional, sino no ámbito internacional, tamén froito da colaboración na Eurorrexión con Portugal.